outro lado, non é isto? Ti tens que estar de coña. Están de coña. Ahora dime en que non se tiráis. Arrinca o martes en Amil por camiños de Carlos. Nosotros temos mínimo 2 horas de camiño, polo menos. Pois, se despabilando vos, a ver se non tardades 4 horas. É pola mala xestión de Rosa, pois, pola súa culpa, agora temos que ir á Coruña, Matías máis eu. No, va despabilando tú, cando chegues aquí, vai recebando que teña todo feito cando cheguemos. Nós despabilando e de vos, a ver se tardar a da mañán en ir pola furgoneta. Litos moito manda, pero ben sabe que non hai máquinas nin con que traballar. Xa era mellor que fora eu pola furgoneta, pero bueno, se Rosa dixo que foran eles, que vai. Confianza cega nos seus compañeiros. Estes xa non veñen en toda a mañá. E aí quedou. A ver se adianta a chollo. Carallo, Rosa debía ter medo que tuviéramos parados, que xa está aquí a maquinaria. Debiu darlle un toque aí Rosa que xa deberon vir a primeira hora. Non debiu dormir de noite o chofer. Pois nada, eu vou-me poñer aí ca fachada a picar esa pedra e deixar polo menos a fronte decente. E despois que lave litos que o peso é o pinche. Hoxe soube o Adrián. Os outros dous non sei a onde foron a buscar o material, pero... A miña pregunta é, que estará facendo Adrián na obra, mentras Matías e eu vamos na mesma furgoneta e volvendo, Matías ven na súa e eu veño na miña. A verdade que ten moita pedra pequena tamén, ao sacarlle o rexuntado xa lle cai. E vai dar un pouquiño máis de choio porque hai que despois, cando se encinte, irlle poñendo algunha pedra pequena, pero bueno, dentro do que cabe ainda non ten mala pedra. Sara non foi quen de retirar a furgoneta en ruínas aínda. Porén, estivo máis áxil para xestionar un intercambio co veciño. O salpicado dos pendellos a cambio dun tra de picador que salvou a mañá dun xefe de obra condenado de antemán sen ferramenta. Aí veñen eses dous. Chegamos de Coruña de buscar a furgoneta e chegamos á obra e vémolo coa pedra en vez de coa casa limpa. Este home fai o que lle peta. Sen tempo non era, polo menos chegan para xantar. Este viaxe acabou comigo, Non lle queda nada ao avó do pinche. A ver quen baixa toda esa trangallada. Adrián! É como sempre, chamando por ele. Porque empeza a divagar, empeza a mirar para todos lados e ao final non descarga a furgoneta. Podo vos botar unha man, axudar en algo? Sí. Perfecto. Eso Vale, vamos a... Así me gusta. Que os da casa boten a man para traballar, para axudar, para que faga falta. A voluntariosa propietaria, con toda probabilidade, non é consciente da porta aberta unha vez alguén se ofrece de boa gana a axudar. Podes comezar baixando unha furgoneta e acabar salpicando un pendello. Aí está, a maravilla de Galicia bonita. Teño que probala. Lito! Sempre quise probar a enfoscadora. A verdade é que Sara maneja ben, Dalle a todo, eu creo, porque dixo que un muro ali o fixera ela, e cando pillou a enfoscadora, fixo mellor que a Matías a primeira vez que pillou, Ela tiña o toque. Rosa, apunta. Meteronlle aquí un lote de ferro, Como se di popularmente, cada tolo co seu tema. Vou salpicar. Veume Matías e dixo, xa o fago eu. Entón deixei a Sara e a Matías ali, que petaba un sol de la Virgen a 32 graus que estamos aquí, e eu vou facer o traballo que tiña que facer Adrián, que era limpar a casa. Non se pode dicir que Litos deixara un baleiro insustituível cando abandonou a enfoscadora. Sara convenceuse axiña do recambio. Matías, a verdade é que traballou a dor ou máis, porque non para. Entre que lle paso, quita. A verdade é que cuidado, como traballa ese rapaz. Xa chegou Adrián. Hai que poñela a traballar, se non pode estar. Así que voulle dicir que me axude a mover aí unhas vigas que teño. E, ala, a doblar o lombo, aquí todo Dios. Non é marche para o descanso na obra de Morana. Cheguei de traballar e Sara xa me puxo a traballar outra vez. O Lito xa tan vago que deixou ali a Matías e a Sara enfoscando e ele debe andar rascando por aí adiante. Dende aquela obra que petaba o calor que Alex puxo unha sombrilla aí para que non lle dera un jamacuco, pilleno de referencia e dixo, nesta obra eu vou poñer unha sombrilla instantaneamente que senón ali arriba, limpando casa, calquera aguanta. No, xe, da verdade, fai unha calor que cuidado, Paramos un momentiño a descansar porque... Miña nai, que calor. Nas horas principais do día, onde o sol dá máis forte, non é recomendável facer grandes esforzos. Por iso, o equipo resgardouse á sombra a esperar que a Virxe da Mil obrara un dos seus milagres en forma de nube. Espera. Un segundo, un momentito. Sí? Que pasou? E por que non?
Dixeronme que iban a venir a buscar a furgoneta e ao final aquí nin aparece nadie, ainda por riba chaman a última hora dicíndome que nin van a venir, nin se sabe deles, nin non veñan a por a furgoneta. Me acaban de dicir que non veñan a por ela, que non me fan cargo, que non me recollen, nada. Vou intentar chamar a outras persoas que coñezo a ver se poden vir ou non. Nin a Santa Milagreira foi quen de mandar un emisario que sacara aquela bella reliquia branca dali. Sara é unha boa pinche, axúdame moito. Hola, boas. Mira, que teño aquí unha furgoneta para quitar, que é bella. Poderías vila a buscar? Sí, este número, sí, sin problema. Chamadesme, vale? Pois veña, moitas gracias, que teñan bo día. Chao. Vou mandarlle as fotos que me pediron e a ver se hai sorte e me chaman. A sorte, en certo xeito, hai que buscala. Podes ter sorte de que teña Galicia bonita e che salpique as paredes. Mais tamén podes aprender a usar a máquina e salpicar ti. A ver, que queres? Aprender? Gustaríame aprender, teño curiosidade. Vale. Xa que está aquí, tamén quero probar a enfoscadora, o clásico de Galicia bonita. Nas grietas, pero un pouco máis separado. Moito me rin cando tuve que corregir o ángulo, porque a verdade facíame moita gracia, porque a non ter práctica... Pero bueno, quedou ben, quedou ben. Bo, Sara tamén explicando, sempre teño que mover o couso para un lado, para outro, pero nunca lle vale. Matías colleu-me e dixo-me, vente que vamos pintar os portais. É verdade que colleu o compresor. Mira, levamos 64 obras en Galicia bonita. E na naide se lle ocurriu coller o compresor e a pistola para pintar os portais. Fixémolo en 2 minutos, literal en 2 minutos. É o que ten ter alguén no equipo que sabe suficiente do seu. Ao igual que Sara, que é a maior experta nun dos muros de bloque que arrodean a casa. Este muro levantei no eu, e da mesma maneira que levantei, agora acabo eu coa enfoscadora, queda rematado por min. A Adrián, a verdade é que non lle vin o pelo en todo o día. Debe ter unha obsesión coa pedra que non o deixa respirar.